Ola, fai 25 anos participei na fundación do cuarto ciclo da Universidade de Santiago, o seu programa universitario para maiores. Unhos cuantos profesores daquela pensábamos en crear un programa que fora como a nós nos gustaría que fose o programa universitario que nos deberíamos recibir cando chegáramos a vellos. E así o fixemos. Pensábamos no dereito de todas as persoas a recibir formación universitaria, se o desexan, ao longo de toda a súa vida. Pensábamos, polo tanto, que debía servir para que persoas universitarias que quixeran ter outra formación cando chegaran a maiores, poderan tela, pero tamén que as persoas que non tuveran posibilidade de ser universitarias na súa xuventude poderan empezar a selo xa chegados a vellos. Durante todo este tempo din clase no cuarto ciclo. Ás veces a alumnos do cuarto ciclo que compuñan un grupo por eles mesmos. Outras veces a alumnos e alumnas do cuarto ciclo que se incorporaban ás miñas aulas habituales de persoas máis novas como uns alumnos máis nos pupitres. Sempre foi unha experiencia moi gratificante. Os alumnos maiores aportaron visións ou mellor menos técnicas, pero sí enriquecidas por todas as súas experiencias de vida. Aportaron outros puntos de vista, aportaron outra calidade nas preguntas e aportaron, sobre todo, un programa de actividades extraacadémicas absolutamente divertidas. Formamos o primeiro grupo de teatro universitario composto por persoas maiores. Fomos de xira con esta compañía de teatro. Buscamos persoas para que nos dieran conferencias, charlas, para que guiaran excursións, en definitiva. Unha experiencia na que aprendín moito máis seguramente daquilo que ensinei.